O presidente da Xunta avanzou que a primeira fase do desdobramento da futura autovía Brión-Noia estará en funcionamento no 2027. Esta mañá o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, supervisou xunto á conselleira de Infraestructuras, María Martínez Allegue, os traballos iniciados para converter en autovía o corredor Brión-Noia. Neste caso visitaron o treito que une Brión e Urdilde. O titular do goberno galego apunta que se trata dunha actuación estratégica para mellorar a conexión entre Santiago e a área do Barbanza, estrada pola que circulan 13.000 vehículos diarios. Estamos agora mesmo comprobando sobre o terreo como están as obras en execución deste primeiro tramo, é un investimento importante, 11,5 millóns de euros, 5 kilómetros, moi necesarios por moitísimas razóns, máis seguridade vial, máis comodidade, máis rapidez, máis desenvolvemento, e por eso estamos facendo esta obra, que ademais os cálculos son 13.000 vehículos diarios, 160.000 persoas no entorno, no Brao moitísimo máis, coas praias, e, polo tanto, unha obra moi necesaria. Eu son un convencido, estamos demostrando, de que antes de empezar cousas novas, que tamén son necesarias, hai que acabar o que está empezado. Estámoslo facendo na autovía Santiago-Estrada, está a piques de rematar, quedanlle moi pouco tempo o segundo tramo e o terceiro xa está en execución. Nesta primeira fase, que supón desdobrar os primeiros 4,9 km desta vía de altas prestacións e un investimento de 12,2 millóns de euros, se executou arredor do 10% do total do proxecto, con traballos centrados fundamentalmente en labores previos como a roza, drenaxes ou movementos de terras. A nova infraestrutura será similar á autovía Santiago-Brión, dispoñendo de 2 carrís de 3,5 metros de ancho en cada sentido de circulación. Rueda apuntou tamén que estará en funcionamento no 2027. O alcalde de Noia, Francisco Pérez, afirmou que aínda están comprometidas 3 fases máis, polo que agarda que se siga dotando de financiamento ao proxecto. E esperemos que os orzamentos se cumplan e que se execute e que, bueno, teñamos definitivamente unha autovía rematada hasta Noia e, bueno, de momento, polo menos, as obras empezaron. Isto é unha promesa e, ademais, que se estuvo orzamentada anteriormente en moitas ocasións e non se chegou a executar. Non sei realmente as circunstancias técnicas ou económicas que o impediron, pero, bueno, sempre é unha alegría e nós encantados de que se faga. Xa que se trata dunha infraestrutura que conectará a capital de Galicia coa vila noiesa e coa que se mellorará a seguridade viaria. A ver, aí de feito, houve unhas actuacións que incluso se puxeron unha serie de hitos que debían a carretera, porque desgraciadamente houve algún accidente de resultados pois moi dramáticos e concretamente xa fai uns anos e evidentemente sempre se dá máis seguridade. Este era un corredor que eu creo que xa desde o principio xa debía haber sido desdoblado, pero, bueno, non é unha competencia nosa, eu a realidade económica da Xunta e demais non as coñezo, non? Pero sí que é unha obra importante. Aínda que sinala que pode ser positiva e negativa para Noia. Tanto poden ser interesantes para canalizar que a xente chegue a Noia, como para permitir que a xente marche de Noia para Santiago. Entón, aí a habilidade do Concello e das asociacións de empresarios que temos e da capacidade nosa do pobo para usar ese recurso nese sentido de circulación, non? Que esa doble dirección que hai veña no sentido de Noia. Eu creo que Noia ten unha riqueza patrimonial moi importante, unha riqueza natural moi importante e que pode ser un recurso moi próximo e moi bo para Santiago. Rueda salientou que, máis alá das cifras técnicas, o verdadeiramente importante desta obra é o beneficio directo que supón para o día a día das persoas e para a mellora da súa calidade de vida.